María clásico banda deseñada clásica, porque a época clásica polo tema. Polo Será... tema, claro, claro que no, época. clásica non é que acaba de saír. Non, pero... no, no, no. pola época é pues, sí, que fala, a o, época onde situamos sí. contexto histórico realmente estamos no 1939. Eh, pois rematou a Guerra Civil, pero estamos así en momentos convulsos. Vai haber unha reunión entre Franco e Hitler. O interesante Entón, eh, é a época pois do do wolfram, sabes que aquí as minas do wolframio que wolframio que, que sí, tiveron moi moita importancia. Moita uh importancia. -huh. Bueno, pois como vai haber esa reunión, aquí aparece un alemán dos, en realidade é dos que dos ideólogos, por decirlo de algún xeito do, do, nazismo. do nazismo e do, do da raza aria e todas esas cousas pero, bueno, a cuestión é que el ven para preparar esa reunión para comprobar que todo este a ben entón, está nun hotel da Gran Vía no Hotel Ritz, que ahora é o Palace uh -huh. e ali pues, deixa uns documentos realmente eh, a historia foi real El deixa ali uns documentos e eh, os documentos desaparecen. E nun supónse que houve por aí uns espías, bueno, aquí aparece un espía británico, unha espía norteamericana que, bueno, bueno, que de, de, que na na eh na historia real, que decir, cando nesa época había espías norteamericanos, sí, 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 había espías sí, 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 ingleses, bueno, en pues Madrid aquí, eh aquí eh, hai dous que serían, se bueno, bueno que... un británico e un un espía británico espía e un norteamericana espía norteamericano americana. Venden para tenemos... intentar solucionar por aí algunhas cousas. Bueno, pareceme moi interesante, pareceme interesante a época, a ver, historia, realmente eso está basado interesante en interesante a historias, ¿no? Tamén Alberto Varela a todo esto o, o ilustrador Varela, que ilustrador dicemos, o eh, libro. Eh, bueno, unha banda deseñada moi especial, moi histórica, eh ademais eso con intriga porque sempre con espías eh, eh Tengo que dicir unha cousa, por salir sale hasta Castelao aquí, eh? Bueno, bueno, pois, pues, entón hai que... Así que se ha sido localizado muy, que non me lembro da página É recomendable Pero, bueno, bueno a, a mi gustoume, to... eu eh, estive lembrando Para, para mí, eh, eh, os dibuixos son moi parecidos aos comis norteamericanos A parte é moi fácil de identificar, mm -hmm. se si te fixas esta imaxen Evidentemente, é moi fácil eh, de eh, identificar É eh. Bueno, bueno, pois, un pouco a nosa historia. Pois mira, a verdade é que chamame moi a atención, gusta, parece me original, eh divertido e eh, ademais eso que con esa intriga entre espías castelao, eh Galicia, España, non, a Ale, Ale, Alemania. Que queres ah, que che caramba. diga? Pois vamos a recomendalo, xa sabe para todos os que lles guste ler, eh banda de e para os que non, seguro uh -huh. que si collen este vanse colgar un pouco de, deste de xénero. Así que xa saben, María, que bon non... Wolfram o... Alberto Varela. Non o perdan.